Durante os meses de xullo e agosto, estes 7 pequenos, 4 nenos e 3 nenas, vivirán en Rianxo afastados das altas temperaturas que se rexistran no verán nos campos de refuxiados saharauis. A súa estancia no concello rianxeiro é posible grazas ao programa Vacacións en Paz de SOGAPS. SOGAPS, con este programa que de fai tantos anos teñen en marcha, este programa Vacacións en Paz que permite, entre outras cousas, que estes nenos e moitos outros nenos no conxunto do país que veñan aquí, que pasen un tempo afastado das altas temperaturas do deserto, dos campos de refuxiados do deserto e además as atencións médicas que tamén están tendo durante estes días, etcétera, non? Ademais de aprender a nadar, participar en diversas actividades deportivas e lúdicas e divertirse facendo novos amigos, os pequenos aproveitan a estancia para realizar diversas revisións médicas rutineiras. Pasar o verán en Rianxo é un luxo. Están participando dos campamentos municipais, indo á piscina, que tamén temos convenio entre a piscina municipal e SOGAPS, están aprendendo a nadar, onte foron a remar, as asociacións deportivas e culturais están nos apoiando, ofrecéndonos a posibilidade de facer actividades, a acollida é fantástica, estamos moi agradecidas. Trátase dunha experiencia única non só para os cativos, senón tamén para as familias acolledoras. A mí me gusta jugar con niños saharauis, playa, piscina, todo. Soltar la piscina. Yo jugar de pelota con amigos saharauis y esto. A maquillaje y la piscina. La piscina. Foi unha experiencia que só teño pena de non haber empezado cando tiña 30 anos. Trouxen 3 nenas, esta é a terceira, estuvo unha pequeniña tamén só un verán que veu para operarse do corazón, e todo perfecto, non son super agradecidas, comparten todo o que lle des, queres ti. Animan a outras familias a sumarse a este programa, xa que todos os que proban repiten.